Cidadáns vascos, cataláns e galegos asinaron un manifesto conxunto para mostrar o seu desacordo coa campaña que, segundo din, está a facer a plataforma Boicot, Desinversión e Sancións sobre Israel. Aseguran que esta campaña non achega ningunha solución ao conflito palestino e que só quere deslegitimar o Estado israelí. Pola contra, creen que se están a cometer actos discriminatorios contra cidadáns deste país que só reavivan o odio. Feitos que, segundo din, son tolerados impunemente pola nosa sociedade. O manifesto colgado na web xa foi asinado por políticos como a Iñaki Anasagasti ou Carlos Rovira, pero tamén por xornalistas, mestres e académicos. Si con este manifesto conseguimos que alguén reflexione e se dé conta de verdade do que hai como objetivo real nas campañas que promoven o boicot, que non son buscar a solución e achegar o clima constructivo para a resolución de conflitos, sino simple e llanamente deslegitimar ao Estado de Israel, pois estamos satisfeitos.